E a tía Engracia non toleou, nin quixo ir pedir. Tiña o a menos. Sempre conservou certo aquel de señora Fidalga. Levábanlle algunhas cousas os veciños á cápsula, que senón houbera morto de fame. Serafín acendeu un pito e volveu a ollar á sombra do cipreste. Eu seguín a enredar coa argola mentres pensaba na tía Engracia, nos tolvos, na morte. E que é a morte? Preguntei ao enterrador. Vides con cada retrónica os rapaces? Que che vou dicir? A morte é a cousa máis condenada que lle pode acontecer a un. Os que se suicidan non merecían vir ao mundo. Todos nós somos unha esqueira con 3 chanzos: nacer, vivir e morrer. E non hai can que o croia, como din os vellos. Tememoslle a morte, porque non sabemos o que haberá detrás dela. Cando chega, síntela máis que a ninguén os que desaproveitaron a vida, os que perderon o tempo mirando para os biosbardos. Aqueles que fixeron algo de valemento saben que non morren de todo. Ti non podes entender polo de agora estes ollos tan serios. Ainda lles custa enxerguelo a moitos homes de barba. A min pareceme entender o dereito todo o que Serafín dicía, pero calei, deixeino seguir. Gustáballe que o escoitase. Cabila nesto, díxome. O mundo é unha roda, e nós facemos andar. Cada quen afinca de acordo coa súa forza. Eu enterro mortos e acompaño a estrada. Outros escriben libros, fan pontes ou gobernan nacións. Pero hai nos que non fan branca e aínda teñen o tupé de esbargallar o que hai feito. No remate debe pesarles, aunque xa será tarde. Se soubésemos por adiantado o día da nosa morte, que maneira de querernos uns outros e de amar a vida. Todo isto de predino na guerra, masina a véspera da derradeira viaxe, apertando contra o corazón a todos, ollando o sol, as leiras, as árbores, percorrendo a todo dar camiños noutrora andados, despedíndose do mundo, facendo nesas poucas horas algo onde quedase esburado o noso facer, para que nos lembrásemos vivos. Falaba atreu e como se estivese nun púlpito, abaneando os brazos. Volveu a ollar a sombra do arcipreste na parede. Súbitamente ergueuse, colleu a pica araña e continuou o seu traballo. Ben, berroume, achégate. Aquí tes o que queda dun home. Mira, mostroume varios osos alongados. Isto eran pernas e brazos, e vela aquí a cabeza. A carne levaron os vermes, esterco, pero a fonte nova, cos seus 4 pichos de ferro, segue deitando auga. Serafín calou. Supuxo que estaría pensando en rendos, o que ergueu a fonte. Seguiu botando terra fora. Aqueles ousos deixounos nun recuncho do burato. Eu fun polo adro adiante, tripando ervas e lousas, espremendo couselas. Teimaba o rechouchío dos páxaros no arcipreste. A campá tocaba defunto. Enfiei polo carreiro do adro. As palabras de Serafín ían comigo. Soábanme dentro, como se tivese un esporeiro detrás da testa. Don Alexandre, a tía Engracia, a morte, o derradeiro día. Xurei para min que cando chegue grande farei cousas de valemento para non morrer, de todo cando morro. Todos os días cabilo niso, e na xente que vive mirando para os biosbarcos. Como di Serafín, cumprirei o xuramento.